Muy buena tarde, recibiremos al campeón de Liga Landis Lanzarote con un fuertísimo aplauso. Jornada número 28 de Primera Nacional, que enfrentará a Octavio Silla contra Landis Lanzarote. Vimos la selección por parte de Landis Lanzarote, número 4, Rafael Robaina, número 9, Hernán Martín, número 12, Francisco Javier Santana, número 47, Carmelo Valde, número 48, Diego Fernández, número 9, Pedro Jesús Cabrera, número 20, Oscar Silva, número 21, Juan Ignacio Villarreal, número 25, Alexis Rodríguez, número 30, Ignacio Tomás López, número 72, Miguel Laguna, número 66, Manuel Iglesias, número 96, Visita y Abonado. Administrador Ignacio Madure, oficial Marcos Pérez, Luis Moreno. Por parte de Don Carlos Silla, número 1, Antonio Mato.
Ola, boas tardes, benvidos a esta antepenúltima xornada da Primeira Nacional que enfrontará o Calvo Xiria e o Balonmán Lanzarote. Lanzarote que é o primeiro clasificado, o campeón xa desta Primeira Nacional, que se adianta no marcador xa con ese gol de Avián, 1-0. Continuidade de balón do Calvo Xiria, Manu. Lanzamento e parada de Javi Santana. Xa empezamos. Esperemos que... non sei se foi o ano pasado ou fai dous, tamén saiu aquí. Foi o ano pasado. Ovacionado despois dun auténtico partidazo. Retirouse como merecía, con unha ovación en toda regla. E aquel día... Vale, boa tarde, que a mí non me presentaste, ni me das paso. Pero xa empezaste a falar antes de tempo de que eu te presentara. Boas, Karim, que tal? Moi ben, Pablo. Lanzamento que foi de Chimpo. E agora hai gol de Rafael Robaina desde o extremo esquerdo que pon o 2-0, 0-2, mellor dito. Gol desde Avián de Robaina desde o extremo esquerdo. Calvo Xiria que sai ca súa clásica primeira línea con Chimpo, Mario e Manu, Julián no pivote, nos extremos Martín Fuentes e Diego Vega. Cruces entre Chimpo e Mario, pere de balón, vai só Robaina. Segundo gol de Robaina aí por encima da cabeza de Antonio, 0-3, saída fulgurante de Lanzarote. Lanzarote, pois, como digo, está clasificado para esa fase de ascenso, con el sendo campeón. Tomará estos partidos ao final como preparatorios para esa fase. Jornadas para facer probas con fora agora de Diego Vega, con toda a tranquilidade, unha plantilla ampla, dunha calidade, a verdade que feita porque sí, primeiro porque conseguiron, que primeiro é quedar de... Está claro que é un dos favoritos ao ascenso este ano. Ganar a Liga e despois pelear por ese ascenso. O sea, díxeno moitas veces a partindo da portería, que ten un porteiro que me ten total e absolutamente conquistado. O que hai no banquillo creo que tamén non anda atrás, eu non coñezo, pero falaron moi ben del. Ten a portería moi ben coberta, Iñaki Malumbres, outro grandísimo porteiro. Lanzamento e sorte, rexeite para Avián, segundo gol para él, despois dese lanzamento dende fora de Ignacio López. Hai tempo morto de Manu, enfadado. E así é que está pegando un par de berros. Non vou a dicilo o insulto que vai a soltar cando acabe o tempo morto. Xo coñeces, non? De cando tu época de delegado, sendo el adestrador. A verdad que a saída do Calvo Xiria non está a ser a mellor. Ao final, xa digo, Lanzarote saiu moi enchufado en defensa, en ataque, correndo a mínima. E sobre todo parece que está eso, pois o tema de máis enchufado, pero como foi agora o tema do rexeite. Primeiro creo que foi o lanzamento de Mario, xa houve blocaxe, pois apareceu o que comentamos de Javi Santana. Non chegamos nin a 4 minutos e xa vai 0-4 o marcador. Dura que a ver que hai sacar mellor ese xenio, falando mal, esa mala hostia dos xogadores, a ver que se activan un pouquiño. Hai que secar a pista aí, que no tempo morto en Lanzarote caiu algo de agua no parqué. Verter algo de auga neste tempo morto. Vamos ademais do equipazo que ten Lanzarote, teñen un galego como Óscar Silva. No, teñen dous, está o coruñés, Ángel Iglesias. Estaba Ángel, correcto. Óscar xa o ano pasado sí que xa estaba. Ángel foi un fichaxe deste ano, de Reconquista.
Quizás este ano que se ve a Lanzarote pois, é unha plantilla máis compensada, con máis recambios, con máis opcións, boa acción. Chimpo, Mario Cancela, E hai 7 metros, 7 metros. comenta Marcos, que sí que é verdad que non tocou a Mario, o defensor, pero cerrou o máximo posible pasando por dentro de 6 metros, 7 metros para Julián, e parada de Javi Santana. Julián, se falábamos no café que tiñan que tirar Manu Méndez. Tiña esperanza de non nomear moito a Javi hoxe, pero de momento É imposible, Pablo. Tens que pillalo con moi mal día para non nomealo. vemos que Lanzarote en ataque xoga con 2 pivotes, xoga con 4-2, con Avián e máis con Pedro nos pivotes. E na primeira línea pois con Óscar Silva e máis con Ignacio López, Nacho. Queren aproveitar, pois mira, ese xogo con pivote, que son pivotes con máis peso que nós. E Mano agora sí que foi quen de defender, de pasar por diante a Avián. Ataque de Julián, dentro do lateral esquerdo Manu Méndez, amaga o pase, cruce para Julián, pero moi activo a defensa do Lanzarote, en este caso Óscar Silva no centro. E cambio Hai doble cambio por parte do Calvo Siria, sale Chimpo e Mario en ataque, en defensa pois Bryce e Aaron. Lanzarote en cambio sí que non fai ningún cambio. Lanzamento, parecía que iba a chegar el lanzamento de Diego, continuidade, ben xogado agora. Ai, non é que anda a anotar Martín Fuentes, nova parada de Esta vez máis que parada, pelotazo. Non colliu moi ben o balón Martín de primeiras, non puido facer o seu mellor salto, tuvo que lanzar rápido, pero encontrou 6 minutos de encontro, con esa figura de Javi. 0 goles para o Calvo Siria. Soga novamente Lanzarote, perda de balón. Vai Martín Fuentes só ante Javi, gol de Martín. Despois de ser unha recepción de Ángel que saía por fora. Que grande se me facía Santana. Primeiro gol do encontro para Calvo Siria, casi no minuto 7 de encontro. Unha 4. Estaba aí Óscar Silva, balón se vai fora, saca rápido Antonio. Repliegue de Robaina. Ataque de novo para Lanzarote. Aí, Ignacio Tomás. Óscar, intentamos para o pivote. Aí golpe franco de Julián sobre Pedro no pivote. Hai que molestar aí ese búsqueda do pivote que están facendo o xogo agora en ataque. Balón que lle chega Ángel ao extremo, e parada de Antonio, primeira parada de Antonio, importante que entre no partido Antonio. Por Calvo Siria, balón para Mario, balón para Diego Vega, e hai 7 metros, sí, que o reconoce o propio Avián, que chegou a cerrar dentro de 6, veremos que agora vai ser Chimpo. Chimpo. Vaya duelo entre Chimpo e Javi Santana. Gol de Chimpo. 2-4, parcial de 2-0 para o Calvo Siria. Que buscas, Iglesias? Vou eu que estou de cumpleaños. É verdad.
Tamén pensei que Ichi iba a cantar o cumpleanos feliz aquí. O sea, tantas cousas. Que vin na grada que mo cantara no descanso. Vale, daquela espero o descanso. Lanzamento fora de Nacho. Por o Calvo Xiria, pase de Julián a Diego Vega. Boa continuidade, escapouse ese balón a Mario. Que pena, porque xa estaba só en 6 metros. No que chega Ángel, dalle un poquinho de calma. Balón que chega a Robaina, que intenta esa contrarrosca, que se vai ao pau. Ahora é Lanzarote, que non está encontrándose cómodo en ataque, non está encontrando as solucións que si fixo ao inicio do encontro. Chegamos ao minuto 10, o 2-4 no marcador. Pinta un contra un de Chimpo sobre Nacho, que se vai dele, anota o seu segundo gol. 3-4. Continuidade de Lanzarote. Robaina que sai por fora, pero quedase na primeira línea, xa que están xogando con doble erro de hora no pase. Corre Calvo Xiria, Manu Méndez son contraataque. Parada de Javi, o rexeite que se vai de banda. O balón que sigue sendo do Calvo Xiria. Molestou suficiente aí Rafael Robaina a Manu para que non chegase cómodo. Posesión que sigue sendo do Calvo Xiria para empatar. A ver si somos capaces de devolver ese parcial de 4-0. Tamén estamos no marcador. Finta de Chimpo, el lanzamento por encima que se vai adentro. Terceiro gol para él, 4-4, a piques de perder. Ese saque rápido de centro. Cuatro a 4. Terceiro gol para Chimpo. Hai cambios agora, sae Nacho e Pedro do campo. Entran Miquita e máis Miguel no pivote, Miquita no lateral esquerdo. Pasos agora do propio Miquita, tamén entra na dirección Diego Fernández. Boa reacción do Calvo Xiria despois dese parcial 4-0, tempo morto solicitado por Dubra, surtiu efecto, activou o equipo, puxo un pouco máis de tensión ao encontro, e aí está o parcial de 4-0, ataque agora, golpe franco de Robaina. Golpe franco de Óscar sobre Chimpo. Gracias, Edil. De nada, Iglesias. Vaya parcial de 0 goles en 8 minutos leva Lanzarote. Me gustaba dicindo, mellor aí esos berros de Dubra surtir un efecto. Golpe franco, co aviso de pasivo, quedan 3, señalos colegiados. O que xa andeu Miquita xa é grande, pero que ao lado dos nosos é unha auténtica torre. Nunca fomos en todos estos anos un equipo de xogadores de moita altura. O Miquita engaña moito porque é máis delgado, pero ten unha envergadura bestial, ocupa moitísimo. Aviso pasivo, lanzamento de Chimpo que vai fora. Xa había que lanzar, xa que non había máis pases. Boa finta de brazo e boa definición agora de Diego Fernández. Con ese dictado batendo a Antonio, saca rápido Calvo Xiria. O replegue de Lanzarote. Os cambios. Vemos que Lanzarote fai un cambio defensivo. Iñaki Malumbres, despois dese parcial de 4-0, cambiou a defensa dun 6-0 un 5-1 con
con Rafael Robaina aí nese avanzado moi profundo, fai xogar a Chimpo dentro do centro do campo. Acción agora de Mario, ben defendido entre Óscar e Miguel. Volve Martín ao seu sitio, xa que había desdobrado, vai Chimpo a lanzar, e gol de Chimpo por encima de Miquita. Hai que falar sempre. Sacou rápido o Lanzarote, pero ese mal pase de Miquita sobre Ángel. Balón que se vai de banda. Balón de novo para o Calvo Xiria. A ver se ahora quen de poñerse por diante por primeira vez no encontro. Empate a 5 a pouco de chegar ao Ecuador desta primeira metade. Va Mario, un Manu. Balón regresa Mario. Velocidade. Tarascada. Boa acción Bola de individual. Manu. Gol de Manu. Gol de Manu. A pesar do contrato estar desequilibrado, soltou o brazo e anotou. Colexiados, se non, xa iban sinalar. Sí, va a ser algo de 7 metros. Sí, porque a axuda estaba dentro. Deixaron a continuidade e o balón acabou entrando pon por diante por primeira vez no encontro o Calvo Xiria. E cambio defensivo tamén por parte de Dubra. Pasamos a un 5-1. Dalle descanso un poquinho en defensa a Manu. Tempo Agora, morto, tempo bola de morto Iñaki. Iñaki Malumbres, a verdade que leva un gol en 11 minutos. Sí, porque xa levaban canto e ainda non iban Non iban 4 minutos. Levaban un gol en casi 12, máis ben. Doulle a volta ese tempo morto Adrián Dubra. Pablo, estamos xa máis tranquilos a estas alturas de tempada. A ver, sí que se falou de que se estaba a permanencia asegurada. Matemáticamente non. É unha, é unha carambola moi curiosa. Porque debería Lavadores ganar todo, nós perder todo, e a maiores o último día contra Bueu perder de 7. Que só Bueu ganara só este partido. Porque é a posibilidade do triple empate. Xa, pero se non, se Bueu ganara máis, o empate sería entre Xiria e Lavadores. Entonces aí estaría salvado, claro. Por eso digo, pero a maior que só Bueu ganase. Para que o Xiria non estea matemáticamente clasificado, Bueu só non podría ganar a nós. Ese detalle sí que a verdade que non me dá razón. Sí que sei que hoxe Cañiza conseguiu unha victoria importantísima tamén, ganando de 2 a Reconquista. Pero bueno, xe digo, sigue, máis tranquila, a ver, unha carambola moi complicada. Al final, eso, Lavadores conseguiron 6 puntos, Calvo Xiria pois non rascar nada. De nova perda do Lanzarote. Diego Vega, corre Calvo Xiria. Acción de Mario, lanzamento de Mario, gol de Mario. Mario Cancela. Xoga Óscar Silva. Gol de Óscar. Hai que ser un pouco máis intensos nese contacto. Corre Diego Vega. Dalle ahora Julián, calma. Vemos ahora outra vez aí Robaina facendo esa presión avanzado moi arriba. Pase aí complicado de mano sobre Mario, que desdobrar a contraataque de Ángel. Balón que se vai fora. Balón que se vai altísimo de Ángel Iglesias. La verdad que hay bastantes imprecisión, ¿no? Sí, a verdad que Lanzarote está encadenando moitos erros
lanzamentos claros, pero así os claros echamos llevo un Boa contra xogada un. de Manu. Golazo contra o Pau. Capitán. Pero despois a maiores moitas perdas de balón de buscando esos pases a pivote ou un compañeiro Boa xogada aí de que vaya 3 pivotes ten Lanzarote que gana moi ben a posición. Boa xogada aí de Nikita sobre Miguel Laguna. Prepara cambios Iñaki. Creo que vaya a cambiar os dos extremos. Vai entrar Alexis Rodríguez e Carmelo Álvarez. Quere refrescar un poquinho esas pernas. Xoga Chimpo para Mario Cancela. Manu. Desdobra Diego Vega. Diego. Intentaba nuevamente Manu penetrar. Boa defensa ahora de Lanzarote. Xoga Manu, Mario. Chimpo. Boa Boa pase xogada de sobre Chimpo Aaron. para Aaron. Que Gol de ataca. Aaron. Chegou a tocar Javi, pero o balón acabou entrando. Primeiro gol do pivote Carballés. E nova perda moi tonta agora aí. Estaban facendo cambios Lanzarote. E o balón que se foi directamente de banda. Balón para o Calvo Siria, que ten agora máis 2 no marcador. Dobla Martín. Para Manu. Mario. Lanzamiento fortísimo Gol de de Chimpo. Chimpo. Volva a estar enchufadísimo, a verdade que leva uns partidos Chimpo, os últimos 7, 8 partidos que está. Ten que ser. El xa sabe, pero o equipo xa sabe, ten que ser Un xogador clave deste. clave no ataque. Ao final ese lanzamento que ten, esa fixación, esa continuidade que fai que melloren e encontrando boas situacións para os compañeros. Xa digo, ten que ser importante a súa aportación. Bo pase de Miguel, de Boa Ángel, parada de Miguel. Antonio Mato. Corre Mario, Julián. Creo que Pero o que non sei é porque non deixa Julián, perdón, non fixo pasos, deixa continuidade. Pero o balón sigue sendo o Calvo Siria, dalle descanso a Mario, entra Alex Gómez nese lateral esquerdo. Desdobramento de Martín. Lanzamento que se vai fora de alto. Alex. Balón nuevamente para Lanzarote en el extremo. Gol. Cora de Alexis Rodríguez. Se va Chimpo. Chimpo que recibe ahí. Golpe franco de Miguel. Hay cambios. Va a entrar Carlos Varela en vez de Martín. Marca xogada Chimpo. Sae Aaron por fora. Alex, Manu, Alex. Recibe el golpe franco de Miquita. Sae Aaron diciendo que están agarrando ahí tanto Miquita como Miguel. Jugada de Alex, el gol de Alex Gómez. Donde queda nada. Aaron ahí con Sí, Miguel exacto. y con Miquita. Al final, a vida de pivote. Es muy dura. Erro agora de novo nese pase sobre Ángel. Eu supoño que a vida de central tamén sería complicada, pero a de pivote. No, a ver, central al final, sí, golpe sai e tal, pero
ter que andar peleando aí en 6 metros para ganar unha posición 60 minutos, a minutos tamén despois defender. Ten que é un xogo, é máis un xogo que non se ve moito, é un xogo que genera moito, pero de fora non se ve. É verdad que é un traballazo tremendo os xogadores que están aí no pivote. Continuidade agora, Alex Gómez penetra, balón que vai fora, boa acción de Alex, pena desa definición. Le chega Ángel nese lateral esquerdo. A pique roubo aí de Diego Vega. Eu creo que sí, que fixo. Sí, hai doble, sí. Sí. Pero a mí fixo un movimento moi raro. Lanzamento de Ángel, sí. Gol de Ángel Robaina. Claro, é o que le están explicando. Cando cortou o balón, botou, eso contase como bote, depois colliu e seguiu, volviu a botar dobles. Foi un movimento estrano de Diego. A resposta inmediata de Ángel con ese gol. Once a 9. Manu Gómez, gol de Chimpo. A gran acción é de Alex, porque con esa cinta fundiu a defensa, permitiu a Chimpo chegar con suficiente distancia co blocaxe e anotar a fixación aí de Alex Gómez para ese lanzamento de Chimpo. 12 a 9, últimos 6 minutos. Moi boa primeira metade de Calvo Siria a partir do minuto 4. Xa nos enteraremos a ver que dixo Duba. Aunque ti algo xa eu teño moi claro cal foi o improperio que soltou. Se queres apuntámonos unhas bebidas. Nesa faceta conócelo moi ben. Sí, perfectamente. O que lle dixo non sei, pero o insulto teño moi claro. Jugada aí de Lanzarote. Moi ben aí Diego. Pois a punto débil de Brais. Cambio de Julián por Chimpo. 12-10. Últimos 5 minutos desta primeira metade. Anda xogada Chimpo. Creo que vai a desdobrar. Tiña 6 metros así e intentar afundir ese avanzado de Lanzarote, acción de Alex, lanzamento que hai fora. Golpe. Hai 2 minutos porque comentan os árbitros. Si hai 2 minutos para Miquita. el reconoce non foi intencionado. Quixo ir ao blocaxe, creo eu. Chegou algo desequilibrado. Co corpo de Miquita tamén non é fácil apartar a cara dun seus brazos. Sí, a ver, pero a pouco que os levante aquí ten tamén, bueno, reconoceunos hai... Sí, no, a ver, os colexiados foron a falar. Eu creo que o tema de, pois, a mellor intencionalidade. El xa dixo que acompañou a boa acción de Alex, parada de Javi. Sí, que pena ese rexeite. Magua. Boa xogada de Alex Gómez, resposta de Javi Santana, rexeite que queda para Lanzarote. Primeira inferioridade para Lanzarote, que decide xogar con 5 en ataque. Que empeza a ser pouco habitual. Al final, o tema das exclusións non son tan surte tanto efecto como antes nun partido. Bo xogo de balón de Alexis, enfada, se dubra con Diego Vega porque lle ganou a espalda, definiu tamén con moita calidade o experimentado xogador Alexis. Agora en superioridade do Calvo Siria, continuidade, balón que lle chega a Carlos Varela, que lle esvara, pero recibe ao final, que pode coller o balón e anotar. Gol de Carlos. Un pouco de suspense
Si, non a tiñamos Va, todas. Javi, ves, esos detalles o mellor desconcentro, sabes? O mellor tanta... Sí, porque eu... Ao final non colle ben o balón, non arma ben o brazo. Digo sempre de Javi Santana, eu creo que a súa maior virtude é que está sempre colocado a onde vai o balón. Creo que coñece moi ben aos lanzadores. Bueno, sí, o tema do vídeo, no... Escapouxe ese balón a Carmelo. Capta moi rápido ao lanzador, ¿no? Entonces, probablemente a mellor esas xogadas así tan máis embarulladas o despisten. Porque ao final eso, pois non, o xogador non arma como está acostumado, non salta igual. E daquela pois Golpe na cara desta vez que recibe Chimpo por parte de Carmelo. Dos minutos sí. Tamén para Carmelo, que ademais rapidamente pediu disculpas. Vai a xogar un segundo Lanzarote con 5, con 4 xogadores de campo porteiro. Já está pedindo Javi que cerrademos que teñen un peso moito burato. Xa recuperaron ahora Chimpo, ole, Chimpo. Javi que se desespera. Pediu que se cerraran, que tiraran os extremos no caso de que tuveran que tirar alguén, e ao final acabou tirando Chimpo nesa penetración. 14-11. Pouco máis de 2 minutos desta primeira metade. Lanzamento de Ángel, a parada de Antonio. Lanzarote que se recupera un dos xogadores excluídos. Non entra Miquita. Pouco menos de 2 minutos, xoga Calvo Siria en superioridade. Alex, Chimpo, Manu, que intenta penetrar. Que cara puso o teu compadre. No, porque Manu creo que pedía continuidade, non había, que ao final, despois do golpe. Que pouco expresivo é. Ese resolplido. Amago de Chimpo en salto, botou e foi se do defensor, anotou de novo Chimpo. 15-11. Máxima ventaxe para o Calvo Xiria. Vou ir baixando que está o micro sin pilas. E xa sabes que número estás que decir. O desdobramento de Lanzarote, lanzamento de Miquita, parada de Antonio. Último minuto, corre Calvo Xiria. Balón a Carlos Varela, que lle escapa. E últimos 30 segundos. Último ataque para o Calvo Xiria nesta primeira metade. Se acaban de conseguir esa máxima vantaxa de máis 5. Opción de Chimpo. Alex Gómez, aviso de pasivo. Golpe franco de Diego sobre Manu. Lanzamento de Alex, a parada de Javi. Non vai dar tempo a máis. 2-1. Final desta primeira metade. Gran reacción ese inicio do Lanzarote con 0-4, pasamos a un 15-11, parcial de, por así decirlo, 15-7, máis 8 para o Calvo Xiria ao final desta primeira metade. Despois, xa digo, desde 0-4, boas sensacións, surdiu efecto esos berros, ese enfado de Dura nese tempo morto. Reaccionou Calvo Xiria facendo o que máis lle gusta, defender e correr. 15-11 no marcador, tempo de descanso, vémonos á volta.
Por sorteo 12. Tenemos por más de más en la cuenta para Alma y Ana. Vamos a sortear una dorada de Balonmán Siria, una botella de 2 litros y medio de aceite virgen extra cortesía de Arturo Castro. A ver, Alma, saca su número de panorama, ¿vale? Por número 1662, 1662. Pongo. ¿Cómo le va ahora? Entonces. Vamos, voy a buscar la chaqueta, ¿eh? A ver, Ana, ahora te vas al número de la gente, ¿vale? Remite. El aceite es para 1623. 1, 6, 2, 3. A ver, pues está en el topo. Oye, compadre, el entrenador que Ana no va a lanzar. ¿Sí? Aplauso para Ana y para Ana. Los premiados a ver si se apuran. Sacar una foto, con Manolo por ahí. Vamos para Manolo. Manolo, tú tienes la mano en serio. A ver, seguro, más duro. Parece que va a acabar el partido, ¿verdad? Bingo correcto, un aplauso para Valencia. La foto. Muchas gracias por la felicitación.
Benvidos de novo a reanudación deste encontro, o inicio desta segunda metade. Un marcador 15-11 a prol do Calvo Xiria. Primeiro balón para esta segunda metade para Lanzarote. Hubo cambio na portería de Lanzarote. Saiu lanzamento de Óscar. Lance de Miskovic, pero non sei como se chama. Aparece aquí, non o puxeches. O porteiro aquí apareceme como Juan Ignacio Villarreal. Debe levar outra camisola ou nombre, pero é Juan Ignacio. Pois o nombre non é daqui, O nombre pon, sí, que é Miskovic. de, como se suele decir, Palo da Judiña. Pablo, cantaste o cumpleaños feliz? Por suposto. Bo amigo. Tamén tuve que escoitalo para darme conta dos tras, é verdade? Non estaba atento. Pero sí que o cantei, primeiro ataque para o Calvo Xiria. Golpe franco de Miguel sobre Chimpo. 21, aparece en acta Juan Ignacio Villarreal. Porteiro, además, Vale. Agora deixaronlle a camisola. O nombre é... No, para min que sí que teñen un porteiro estranxeiro. Lanzamento golazo de Carmelo desde o extremo derecho, con ese típico rectificado que ten. Imos ter que preparar máis as alineacións ou algo. Pero como vin Miskovic, joder, ao final sí que... Eu descarguei, además tamén descarguei actas 4 da tarde, non estaba a convocatoria de subida, pero creo que vais tamén repasando coa mesa as alineacións, poñía Juan Ignacio Villarreal. Parcial de... Este ano non, pero a tempada pasada os rapaces había algún que xogaba ca camiseta de outro... Incluso... Vaya, boa parada, a primeira parada. Incluso Pablo Vega creo que ao inicio desta tempada xogou co número 10, pero de Diego Antelo. No, xogou daquela co 20, non co 10. Lanzamento dentro do extremo de Robaina e o inicio desta segunda metade é como o inicio da primeira. 0-3 en 2 minutos e medio. Pero si, o que dices de Pablo xogou ca... Sí, xogou ca camiseta de Diego Antelo, correcto. De Diego Antelo, co 20. Parcial de 0-3. Para Mario, tiempo. A finta aí de Manu. 7 metros. Si chega a entrar ese balón, recibe unha ovación, vai apareado. 7 metros que vai a lanzar Chimpo. Lanzamento de Chimpo, primeiro gol esta segunda metade. Ahora Lanzarote. Boa jugada e vaya gol de Rosca de Diego Fernández. Boa jugada individual e un bonito gol de Rosca. De novo 7 metros. O que comentaba, xa me entrou a curiosidade, sabía que tiñan un porteiro que era estranxeiro. No partido estaba buscando o partido de ida, sí que está Pavel Miskovic, pero sí que ahora entrando na plantilla do Lanzarote non aparece, o mellor dar uno de baixa. Uno de baixa este porteiro. Lanzamento entre as pernas de Chimpo. Te digo, además repasei a acta antes coa mesa con Paula Calvete, como repasando dorsais e nombres, non? Sempre procuro por todos os equipos visitantes que non coñeces tanto. Parecían este Juan Ignacio Villarreal. Oscar Silva busca a Carmelo. Fora. Tamén de Carmelo Álvarez. Mario, Chimpo, corre. Boa parada.
Sae rápido para Robaina, que é unha auténtica bala e boa definición aí. Ahora que a mínima Robaina sae en contraataque. Auténtico home bala. Veñen os servicios. Pago o técnico. Porque mañá está de cumpleanos tamén. Vaya fin de semana. Bo xogos do balón de Manu. Boa acción do capitán. Os melenús estamos de cumplir. Que gran acción do capitán. Nese xogo primeiro sin balón e despois con ese amago para poder penetrar. Hai que sair aí a Óscar porque ten suficiente lanzamento para anotar, así non saímos a chocar, a molestar. 18-17. Mario cancela para Chimpo, Manu. Chimpo salgaron. Momento no ataque Carballés. Chimpo en su velocidade, Mario. Con defensa, a perda de balón de Mario, cancela, corre Nikita. La verdad que mal es. Ay, ese reseite. Boa parada esa rosca de Robaina de Antonio Mato. A rosca que tenía toda a intención do mundo. Boa resposta de Antonio Mato. Chimpo para Manu. Mario. Chimpo de nuevo. Manu. A pique de perderse. Pero Diego Vega. Saca rápido para Carmelo. La boa parada de Antonio. Ese reseite vai ser para Martín. Martín perdiu una. Como sabía Martín a quen pasar o balón. Esa verá, vai soltar Dubra o seu improperio ao final da bronca. Enfadadísimo. Aí está, ves? Como lo conozco. Bastante enfadado, eu non escoitei, Pero eu xa lle leo yo. É máis é o xesto, non? É o xesto, é máis, sei, non o podo reproducir aquí. Estaba enfadadísimo Adrián Dubra. É que a Martín é que ao final esa acción de tirarse un pouco o balón non son pasos, que se levante, pero que non a solte así tan de primeiras. Que felicitación. Teño un público no bote hoxe, Iglesias. Chega a ser hoxe o partido do feminino, é o mellor. Igual me dedicaban un gol, é unha mágoa que non fora o feminino hoxe. Sí, Periscal, tiña que ser o feminino, que Jessica marcaba e dedicábamos o gol. A cantábamos cumpleaños, paraban o partido, unha cousa. Unha cousa. Os xogadores fan pinchos pa cando están de cumpleaños. Correcto. Pa directiva. Claro. Non, pódelo dicir ao microfano, os xogadores, eu non son xogadores, son un pringao. Pero témolo que meter no grupo de directiva, tens razón. Son un pringao. Sí, Pablo con tal de comer, ¡buah! Sí, hombre. Secouse a pista despois desa caída de un xogador de Lanzarote. Reanuda o encontro co marcador 18-17. Onde xogada Chimpo no centro. Mario Chimpo. Y nos volveron a entender Martín, Chimpo, Mario. Empata Miguel Laguna. Chimpo que puso aí o cu ao modo Mauro Silva. A mítica de, claro, non podes escoller e intentas molestar, pero ao final estás facendo un... Estás molestando. Sí.
sinalou eso outra vez o golpe, sacou rápido o Lanzarote e anotou para poñer o empate no marcador 18-18. Boa saída do equipo lanzaroteño esta segunda metade para poñer as táboas. Ataque do Calvo Siria, Mario Cancela, Chimpo, continuidade, ben xogado. Hai tempo de Dubra, veremos. Fíxate nos xestos de Dubra, a ver si vai pasar igual que na primeira metade. É unha mágoa que non poida dicilo, pero... Lanzarote que en menos de 10 minutos lle dou a volta ao marcador, don 15-11, pasamos a un 18-19. Sensacións similares ás da primeira metade, sobre todo propiciadas por esa cantidade de erros que estamos a ter. Doulle a volta ao marcador neste inicio da segunda metade. El ámbito Lanzarote, Dubra que tivo que parar outra vez o partido. Outra vez, non? É que non falla. Vai fai sempre igual, das a volta e solto. Non se lle ve con cara de moitos amigos a Dubra. Supoñío. Cargándolle aí, non? Si, carga. Saúda aí á tua dereita, Iglesias. Hombre, o patrón. Facía tempo que non vía. Merece Junior por aquí. A piques de perder aí nese cruce o balón. Calvo Siria entre mano e Chimpo. Golpe franco. Mario. Desestabilizado aí. E de novo, rápido contraataque. Boa parada de Antonio. A ese contraataque de Carmelo. Pablo, xa sei que o berraron aquí, pero esa xogada de Carmelo non poden ser considerados dobles con a súa conta. Parecime algo raro, pero na cabandilla aquí non apreciei ben. Si que me fijei o mellor na resposta de outros xogadores, por exemplo, do banquillo de Pedilo, non Pedilo, daquelas dudas. Si que vin algo raro. Pero se digo, sempre falamos desta barandilla, a verdade que a veces perdemos cousas e non puiden apreciarlo ben, pero algo raro si que vin, pero non vi ninguna protesta daquela. Parada de Javi. Foille dicir algo a Chimpo cando entrou ao campo e funcionou. Tira de galóns Francisco Javi. Además é un tío que durante todo o partido está sempre de bo rollo, con moda, al final sempre nunca. Por eso mellor é máis con Chimpo, que ao final son moitos anos xogando entre eles. É un xogador que se deixa querer. Sí, ao final el xoga isto, disfruto, toma, o sea, é moi competitivo, eso sí, pero sempre con deportividade, con unha risa, con unha boa cara, ao final. E con Chimpo levanse ben, ao final se digo, son moitos anos xogando entre eles, e sempre, pois mira, moitos penaltis lanzados, moitos penaltis parados, así que daí, pois, que lle fixera ese comentario. Intentaba xogar aí Chimpo para Aro no pivote. Novo contraataque. Estamos comendo a contraataques. Sí. Todos nos últimos minutos Carmelo Álvarez pola dereita do ataque de Lanzarote. Pois parcial de 3-10, non? Sí, 3-10 en 11 minutos. Casi 12. O pase aí de Chimpo sobre Julián, nota.
rompando esa mala dinámica no que se encontraba o Calvo Siria. 19-21. Xoga Lanzarote. Quita La parada de Antonio, sacó esa perna. Quita que golpeó le recibió un golpe Marcos Pérez Outeda na caída de Nikita. recibió un Vale. golpe. No, pensaba que se mancara el solo, o mío. No, recibió así, golpeó vale. Nikita aí na caída. É que vin que quedaba aquí no fondo e dixen, o mío foi que tuvo un problema físico, pero non foi ese no golpe Vale. no contacto con Nikita. Bo xogo aí de Mario despois dese cruce de Chimpo. Acércase no marcador a un gol o Calvo Siria. Aí hai que saírlle. Brais ten que saírlle máis, porque físicamente por forza vai levar Óscar. Ata cara non, se non lle sale non pode, el pedíalle axuda a Manu, pero en 6 metros non vai haber axuda. En 6 metros non hai axuda, vai posible. Manu que se enfada agora co colexiado con Marcos. Claro, porque anulalle a continuidade por pasos, que tamén son, e Manu dille que tamén son, foi protestou, no creo que un par de accións anteriores no ataque del Lanzarote, dille que ali tamén son, ali nos fan parando a xogada. Acción de Mario, Chimpo, continuidade para Martín. Sí, parada de Juan Ignacio. Boa xogada que non é quen de rematar Martín Fuentes. Uno buscar, Sí, teño que pedirlle disculpas públicamente. Aí ven, ahora ven. Bueno, fago unha presentación, vou deixarlle o meu sitio a Suso España, que a semana pasada creo que se dou aquí un recital, un monólogo de agradecemento a todo Siria. Ven aí Suso para ter unhas palabras para todos os ointes e a afición carballosa. Ecuador desta segunda metade quedou bombo orfo, pero aí ven. Ven ali aos seus... Ten traballadores por Julio testigo. Suso, por favor. Boas tardes, Suso. Buenas tardes. Primeiro de todo, perdón públicamente. Lo da semana pasada foi sin querer, xurocho, o que penses mal de... A ver, vouche perdonar, pero eu sei que fui a propósito. Boas tardes. Vale. Eu sei que o fixeches a propósito porque, bueno, isto ven de atrás, que non vamos a repetir o que pasou entre nós, pero, bueno, se me permites, antes de nada, darlle a noraboa e saludar desde aquí ao equipo Lanzarote, darlle a noraboa pola tremenda campaña que están facendo. Xusto campeón de liga, sí, señor, moi regular ao longo de toda a tempada. Bueno, son merecedores deste campeonato, darlle a noraboa, repito, bueno, que os obxectivos os están conseguindo, ademais con creces, sabes que... Quedo máis importante. Efectivamente, pero bueno, esperemos que en caso de ir a unha fase de ascenso que lle saia todo o mellor posible. E nada, en canto a Siria, que queres que che diga do Siria? No, o que dixeche outro día. Digo che o que dixe outro día, pero non o vou a repetir, senón voume a centrar neste equipo que temos hoxe xogando aquí neste pabillón, que cando empezamos a xogar no mes de setiembre, máis ou menos, empezamos dunha maneira, podese decir que boa, positiva, entre comillas, como queiramos, e de repente
pegamos un baixón, por así decirlo. O mellor non é un baixón, deronse unha serie de resultados que non eran os esperados. Non, xa non nos va, eu creo que está no tema dos problemas físicos. Como xa dixen máis veces, tanto no feminino como no masculino non foi normal. Ao final o equipo, pois, ao final con menos recambios, a verdad que houve resultados que inesperados, pero ao final todo súmase, entras nunha mala dinámica con problemas, xa digo, de lesión, despois dos resultados é complicado pois sair, pero o equipo sempre saiu adiante, pelexando. Sí, sobre todo hai que recoñecer que si este campeonato empezara hai un mes e medio, 2 meses, eu estou por decir que o Xiria estaría líder ou de segundo, porque de 12 puntos conseguimos 11, se non estou equivocado. Pode ser, non? De 12 posibles levamos 11, é dicir, levamos unhas 5 ou 6 jornadas sin perder, por así decirlo. Sí, entonces, home, non sei o santo de... Sei que levamos 11, pero sí, a verdade non sei de canto. Sei que hai varios empates. Efectivamente, pero ten o seu mérito estes rapaces. Ademais, se te fijas un por un, todo xente da casa que ten o seu valor, é dicir, non vou a dar nomes, pero témolos aí ahora mismo sobre a pista. A ver, é quen sacas de aí que non sea xente que se formou nas escolas do Xiria. Porque ao final é a filosofía que temos neste clube desde fai moitos anos. Claro, iso tamén une que ao final, ao ser xente de Carballo, o pabellón enchese, a afición que temos non é de categoría superior, pues estarse desplazando aos encontros de fora, sempre, cando nos últimos partidos na casa está respondendo con creces. Bueno, pues tío primeiro, eu aporto todo o que poido, o que sei, pero ti, ves, incitas ao final ese ánimo del Don Bombo, sabes, a opinión. Amparo aí tamén, Amparo está dándolo todo, pero bueno, eu sempre dixen e seguirei dicindo, cando fas as cousas, non sei, de boa gana, de boa fe, salenche solas, bueno, a ver, non é como cando a faz por interés, faz as cousas desinteresadamente e todo vai ben. Cando a faz por un interés xa tes que ter algo que te implica no tema. Entonces, desinteresadamente apoiamos, colaboramos todos, que ao fin e ao cabo de que se trata, de colaborar con esta xente, colaborar co clube, e que ojalá todo saia ben. Penso que, se non me equivoco, estamos salvados. No, matemáticamente no. Bueno, sí, matemáticamente ten que falámoslo antes, temos que ser algo moi rocambolesco, claro, pero hai posibilidades. Al final as matemáticas son así. Efectivamente, isto non é 3 máis 3, como 4, que isto nada, darvos as gracias tanto a ti como a Iván por deixarme entrar aquí nestas ondas. No, eu vou decir porque disculparme, xa digo públicamente, do da semana pasada non foi intencionado, que tío realmente penses. Eu vou non pensar, estaba falando eu solo, estaba outro apagado, de verdade que pensaba que o activara, pero xa me dixeron que non. Pois nada, darvos as gracias, repito, vou a repetir o que dixen a fin de semana pasada, xa que non tuve a ocasión de salir nas ondas. Decir a toda a xente que nos está escoitando, a xente que está no pabellón, que, a ver, que anime, que todo o que poida, que colabore, que se involucre neste deporte, neste equipo, neste Xiria, que de verdad merece a pena, porque é un deporte moi sano, xente maravillosa, nada, darvos as gracias, repito, moito ánimo, que, repito outra vez, temos unha fase de ascenso nas chicas, nas femeninas, que, bueno, gustaríame que a xente se involucrara na fase de ascenso, é dicir, refírome a xente ao público en xeral, é dicir, hai que encher o pabellón, dependendo de onde sea a fase, que non se sabe, pero, bueno, claro, que temos traballo, faremos todo o posible porque efectivamente, porque sexa aquí, porque o merecen e porque queremos que aí estamos. Que sobre todo tamén merecen as rapazas, merece a afición que traela aquí. Teño a fecha apuntada xa hai uns días, entonces, pues bueno, sei que de 3 posibles casos que se poidan dar que eu non poida asistir, un xa o teño ao meu favor, está descartado, entonces, pues bueno, faltame outro que esperemos que o poida descartar e que poida estar na fase de ascenso. Podemos estar nos máximos posibles. Porque si xa digo, xa que sea aquí, vamos a facer todo o posible por... Si votamos todo o ano aquí pelexando e botando unha man a esta xente, pois gustaríame estar con eles ese día tan grande. Pois nada, repito, moitas gracias e seguimos ca transmisión. Pablo, moitas gracias de corazón. Gracias, Uso. Perda aí de Carlos, un pouquiño
En ataque o Calvo Siria pois con erros, tempo morto agora de Iñaki Malumbres, dando un marcador 21-23. Podes vir, Iván. Tal o monólogo de Suso. A ver, resumiuno, fixe un resumen. Non foi como a semana pasada. No, verdad que, cuidado, a semana pasada moito me rin porque, ostras, non sei canto durou. É verdad que o partido das rapazas non daba Non para... tiña nada para máis. Si que tal, ou non, o partido xa estaba máis que decidido da semana pasada da senior feminino, e aí soltouse máis. Que digo, decía ahora que o Calvo Siria non se está encontrando moi cómodo en ataque, está tendo erros de con perdas de balón, caer nos balóns. Temos que controlar eso porque estamos facendo que Lanzarote corra e que anote, pois eso, como digo eu, con facilidade entre comillas, porque é ese un contra o porteiro. Boa parada de Antonio. Antonio, a verdade que está a ter unha segunda parte. Hai 2 minutos por lanzamento na faciana de Miguel. Antonio, a verdade que está facendo unha segunda parte Sí. máis que interesante. Tamén Juan Ignacio, cuidado tamén o nivel que está a mostrar. A parada estaba aí con o pai e con Luis Veiga, o pai de Pablo Veiga. A parada que difícil o lanzamento de Martín. Foi bastante... Xa se parece. Sí, é na talla. Balón para o... Compañeiro meu de traballo, o pai de Pablo Veiga. Ataque en superioridade para o Calvo Siria despois desa expulsión de Miguel. Bola de Chimpo. Gol de Chimpo. Chimpo que tamén recibe un golpe do pivote que le pide disculpas. A verdade que dá gusto ver os xogadores como se disculpan. Sí, no, a ver, este golpe contacto. foi despois da inercia do salto da caída de Chimpo, pois bateu cos brazos de Pedro. Aquí o balón, Ángel. Vai xogarse 2-2. Continuidade para David. Hai 7 metros nesa 7 xoga de metros de Julián. Sobre Diego Fernández Valdés. Sí, David, perdón, sobre Diego. Que se foi só con facilidade de Brais. Chegou a axuda tarde Julián, xa dentro de 6 metros. O coruñés de Lanzarote, Ángel Iglesias. Antonio. Balón ao pau. Ao pau de Ángel. Balón para empatar de Calvo Siria. Aí ten superioridade agora para poder poñer as tapas no marcador. Contaba antes, ademais, como o pai neste descanso que me dou Suso, vamos a ver un partido, a verdade, que moi bonito, moi intenso, moi agradable para o afeccionado. Moi igualado, que creo que vamos a chegar como últimamente, a sufrir ata o último minuto. Xoga Lanzarote. Recupera a igualdade Lanzarote, a continuidade, claro, chegou Óscar, que é o que entrou pola superioridade, perdón, da exclusión. A defensa estaba bascuada para outro lado. Apareceu Óscar Silva para anotar este 22-24. Unha pena, xa que estaba a defender moi ben o Calvo Siria.
Apareceu aí de sorpresa Óscar. Bueno, poñeron máis 2 no marcador. Julián, Mario. Bo xogo, sin balón de mano. Mario. Defensa intensa. Landit Lanzarote. Chimpo, finta Chimpo. Ay, qué pena. Soar ahí para Julián. Abaixo de Miquita, Chimpo sacou o balón. A blocaxe de Miquita intentou sorprender en apoio. Saca Diego Vega muy hasta el fondo. Chimpo. Mario, imprime velocidad de Mario. Manu. A pique de robar Ángel, pero vaise de banda. La verdad es que a esta segunda mitad de Landit Lanzarote está con la defensa más intensa. Aviso de pasivo. Manu, Chimpo. Vai haber que lanzar. Estaba a lanzar, bueno, era prácticamente imposible estar por ahí. Recupera este balón Calvo Siria. Chimpo, Manu. Buen replego otra vez de Landit Lanzarote. Un poquinho de calma aí, Chimpo. Manda a xogada. E tempo morto de Dubra. Agota os tempos mortos Adrián Dubra. Máis atascado estes últimos minutos o Calvo Siria en ataque. Minuto 26 e 7 segundos. 22 a 24 a prol do Landit Lanzarote. Últimos 4 minutos deste encontro. Plantexou Adrián Dubra para este ataque de Calvo Siria. Recuperar este menos 2. Ahí. Juega Chimpo para Manu Méndez. Pues ahora Julián García no pivote. Julián que sale para Mario, Manu. Modo rápido Calvo Siria, Mario, Manu. Intentaba entrar, boa jugada aí, hora de Mario. Mario, boa continuidade. Continuidade. Hasta encontrar a mellor opción nese lanzamento de Mario Cancela. 23 a 24, defensa agora que pon Dubra un 5-1 con Julián no avanzado. Defensa máis adiantada de Calvo Siria con Julián. 2 para 2. O límite. Jugada bastante ao límite. Quedamos Paula Maiseu resoplando. Jugada moi ao límite de Brais Puñal. Xogan con 7, atentos. Balón que chega a Ángel, un extremo. A pesar de tocar a Antonio, entrou. Gol de Ángel. Que Lanzarote atacaba con 7. Sí, saliu rápido Juan Ignacio. Sorprendió aí Iñaki Malumbres con ese troco. Máis 2 para Lanzarote. 23 a 25. Me quedan pouco máis de 2 minutos de partido. Mario Cancela. Golpe franco. Llega Chimpo. Golpe franco. Avisan. Aviso pasivo. Los pases.
vai haber que lanzar, vai ser Chimpo, e parada sinxela para Juan Ignacio, xa que tamén houbera, creo que chegou a tocar no blocaxe. Volven a repetir co 7 en ataque. Non vamos a decir nada, Non digo Iglesias. nada. Despois pasa o que pasa. Cartón amarelo para Brais Puñal. Xoga Miquita. Boa jugada aí de Que Miquita. fixo que estemos acostumados a ver a Chimpo, amagou no aire, botou. Efectivamente, fixo un Fixo chimpo. un Chimpo. Pon o finiquito ao partido. Gol de Chimpo. Un minuto 24-26. A ver que a resposta do Chimpo. Presión a toda a cancha do Calvo Xiria. Lumbres que repite, xoga con 7. Gol aquí de Pedro Jesús Cabrera. Máis 3 para Lanzarote, últimos 30 segundos, partido máis que decidido. Hemos salido o pabellón un pouquiño frío. Creo que nos temos que dar coas sensacións positivas este partido fronte a un auténtico equipazo. A ver, é campeón, moi solvente toda a tempada. En todas as facetas, rápido. A verdad que saiu con unha boa reacción despois do descanso. Gol do Agora capitán. Manu a poñer o 25-27 final. Os 2 puntos que se van para Lanzarote. Isto creo que hai que darse unha boa sensación, un bo encontro fronte a todo un campeón, sobre todo fronte a un máximo candidato ao ascenso. Sí, eu entendo que eso, ao final con esa aposta forte que tuveron contra de facer un equipo así, seguramente han de pedir a fase. Nós xa temos xogado unha fase de ascenso ali. Xa xogamos unha fase de ascenso en Lanzarote, Eu entendo que sí, que é o seu objetivo, claramente ascender. Solicitarán esa fase, desexamos todas as sortes. Ten máis que un plantillón para iso. Pois é verdade que nós vivimos xa moitas fases de ascenso, temos experiencia. Hai que xogalas. Hai que xogalas e hai detalles. Al final as Claro, fases de ascenso decídense por auténticos detalles. O sea, nesa fase que digo, xogou en Lanzarote non ascendiu. O sorteo a veces tamén non favorece, non? Tocache fronta a todo un filial do Granollers. Non nos vimos non ten nin a máis mínima posibilidade. Aplauso para Lanzarote. Aplauso para ambos os conxuntos. Primeiro para Lanzarote, agora vai ser para o Calvo Xiria da bancada carballesa, recoñecendo o partido realizado no día de hoxe. E seguiremos a expensas de outros resultados para mañán xoga Lavadores. O resultado desfavorable de Lavadores confirmaría todo que non sea unha victoria de Lavadores xa estaría. Confirmaría matemáticamente a permanencia. Está claro para o Calvo Xiria. que ríamos o tema de conseguirlo a final por os teus propios méritos, de ganando hoxe, pois xa celebralo, pero que non quiten o traballo feito todos este o que levamos de tempada e sobre todo nos últimos 2-3 meses. Jornadas. Esa racha que foi cortado no día de hoxe, pois hai que valorala e moito. Para a semana temos descanso. Non temos descanso para a semana. No, perdón, é verdade. Para a semana temos máis traballo que nunca. Animamos a toda a xente que nos escoita e organizamos a Final Four cadete, tanto masculina como feminina. Tanto o domingo pola mañán e o lunes durante todo o día vai haber moito balonmán aquí. Animamos a xente a que se acerque, que vexa a canteira que hai aquí en Carballo, que apoie aos nosos, que vexa o balonmán galego que nos espera. E nós faremos moitos dos partidos que estamos a facer agora. Nós encantados, ao final
queremos que Que haxa balonmán, que haxa deporte. visualizar isto, que haxa ambiente, que fomentar o balonmán, que queremos que sea ao final, que como se leva facendo moitos anos, o futuro do clube, e con estas cosas creo que animamos a que así sexa. Así que vémonos para a semana que ven. domingo pola mañán, pois o luns. Gracias por estar aí. Adeus. Adeus.